Despois duns poucos meses, obteremos compost maduro na parte inferior do composteiro. Este compost o podemos usar aos poucos, pero o ideal é quitalo todo dunha vez. Se é para aplicar na horta, o botaremos tal cual, directamente. Pero se é para usar nas macetas, o ideal é que o pasemos por unha peneira. Antes de peneirar, é con 20, que o deixemos secar ao sol durante 24 horas. E unha vez peneirado, os restos máis grosos os podemos devolver no composteiro para que se sigan facendo. Tamén, se non usamos todo, podemos guardalo, sempre cando sexa dentro dun caldeiro ou dunha bolsa aberta, sempre cando estea protexido do sol, do vento e da chuvia.